Posto en marcha polo Concello de Vilagarcía co obxectivo de impulsar e premiar as iniciativas innovadoras e favorecer a visibilidade dos emprendedores, nacen os primeiros premios Emprende VGA, que esta mañá se presentaron no Concello. O concelleiro de Promoción Económica comezou o acto lembrando os datos que avalan a corporación no seu compromiso cos emprendedores. No 2015 concedéronse axudas a 17 proxectos e repartíronse 35.000 euros. No 2016 recibiron subvención 21 proxectos e distribuíronse 40.000 euros. No 2017, que ainda estamos en fase de recepción de solicitudes, temos un presuposto, como sabedes, que alcanza os 46.000 euros. Un paso máis neste apoio ao emprendemento son estes primeiros premios ás iniciativas empresariais que constarán de 3 categorías: premio á mellor iniciativa, premio á actividade comercial máis innovadora e premio ao mellor proxecto relacionado co mar. Cada un dos premiados de cada categoría conseguirá os seguintes premios: o recoñecemento público dos 3 proxectos premiados como mellores proxectos emprendedores. 2. Mentorización e asesoramento dos proxectos de forma individualizada durante 3 meses, dende o 15 de setembro ao 15 de decembro de 2017. E terceiro, unha contribución dun capital sémola de 3.000 euros por cada proxecto. Uns premios de gran relevancia porque, tal e como dixo a coordinadora de proxectos do coworking Dalle que colabora na iniciativa, o contar cun mentor á hora de emprender un negocio é fundamental. Tes que diferenciarte, tes que facer algo máis innovador, porque se hai 10 tendas ou 10 bares iguales co teu, pois é difícil que fidelizar e chegar aos clientes. Entón, a través desta mentorización, inténtase, desde a fase inicial de planificar o negocio mellor a incluso negocios que xa estén en marcha, ver como mellorar. O prazo de presentación de solicitudes remata o próximo 11 de agosto. O día 23, o xurado profesional fará pública a listaxe dos proxectos finalistas e xa o 29 de agosto, tras unha presentación oral por parte dos finalistas, serán elixidos os 3 proxectos gañadores. O único requisito, ser emprendedor Vilagarcía, cunha iniciativa recente ou a piques de poñerse en marcha.